O que vos veño a falar titúlase Big Water. O gran cataclismo a humanidade vive soterrada en Colmeas. Nunha destas Colmeas vive Yolanda, que quedou embarazada con tan só seis anos. Yolanda colleu a súa filla Lucrecia e foron onda a Fabián, o seu curmán. Ela díxolle a Fabián que quería reanudar a bella tradición que tiñan coa boa de todos os anos o día, polo día da auga ir por unhos túneles secretos que son proibidos. Fabián ao principio negouse, pero logo cedeu. Foron por ali e había un morto. Ao rato chegou un abázcaro, que era un dos súbditos da reiña. Como a querela un lugar proibido, votaron a correr. O abázcaro, Aquiles, recoñeceu a Yolanda, pois unha vez deitarase con ela. Logo, Aquiles, o abázcaro, foi ao arquivo xeral e a buscar e, quen era a nena. E viu que era filla súa. Logo de ir polo arquivo xeral... Aquí les foi onda a reiña. E a reiña contoulle que naceu en Burela en 1991. De pequena, lia moitos libros. Agora é escritora e tamén traballa nunha academia. Comezou a escribir co relato curto. Como o 25º concurso literario Xaime Illa Couto 2018 por os viaductos. Con novelas traducidas ao español, gañou o 5º certame de relatos Pablo de Olavide de la Luisiana Sevilla 2016. O 19º certame de poesía e relato curto Dafne de Oviedo, 2016. En 2016 publicou O Misterio de Porto Marín, coa segunda parte en O Misterio do Torque en Burela, en 2019. En 2018 gañou o Premio Illanova con Senlleiras e o primeiro Premio Fina Casa del Rei de Literatura Infantil pola Igualdade co álbum ilustrado A Reconquista. Foi finalista ao primeiro Premio María Victoria Moreno de Literatura Juvenil gustoume moito este libro e pareceume un pouquiño difícil de ler, pero ainda así animo a lelo.